institucións políticas están mortas. Precisamente, un dos problemas é cando o divorcio entre a sociedade política e a sociedade civil chega a un degrado de paroxismo, entón, evidentemente, as institucións non van parar. E unha das formas en que regímenes como o portugués na etapa de hegemonía da dereita con maiorías absolutas, o aquí, dende o segundo mandato do Aznarato español, como chamaba José San Pedro, Aznar convertiu España en un aznarato, como se fosse un califato. O Aznar, a segunda legislatura, reinventou o Partido Único. E consiste, naturalmente, que en vez de abolir todos os demais partidos, tendo maioría absoluta, todos os cidadanos que votaron por outras opcións poden espernear no Parlamento, poden berrar, poden protestar, pero non vale para nada, porque non hai ninguna iniciativa que sexa aprobada se non lo decide quen ten o monopolio do poder, e, por tanto, esa maioría. Cousa que nos padecimos, por exemplo, con a alternativa da Galega Esquerda, durante a legislatura de 2012 a 2016, isto baixo a bota de o que eu chamo frijol, ou frijol, como se dice en castellano, frijol. Entón non é frijol, é frijol. Esa é unha primeira postulada. Por lo tanto, esa diferenciación é absolutamente indispensable. Precisamente as forzas políticas, os partidos, sobre todo os partidos de esquerda, por tanto, os partidos que non están ao servicio de quen hexemoniza o poder social e o poder económico, e que ten testaferros que cumpre simplemente as súas consignas e que, se é necesario, decide gobernar contra a maioría social, simplemente, pasaba en Portugal, afortunadamente agora non, pero bueno, é como pasou até hai un mes e pico dende o 2011 no Estado español, e antes con Aznar, pois entón, evidentemente, aí esa creba que xenera un divorcio, e se de alguma maneira se pode falar de unha formalidades democráticas nun regime político que teña como sustrato unha modo de producción capitalista que é incompatible absolutamente con a democracia propiamente dicha, porque, por exemplo, como pode ser democrática o funcionamento da sociedade se a empresa funciona de maneira autoritaria e non como democrática.